188 com 78 euros. Uma quantidade. Isto é o que pagou de média um fogar galego de energia elétrica no ano 2013. Visto así, e visto así, pues non deixa de ser unha cifra, unha estatística, como está como estatística oficial, o Instituto Estatístico Galego. Quizás teñamos que poñer en perspectiva. Non? Que perspectiva vamos poñer? Vamos poñer unha perspectiva temporal. Vamos a ver como foi evolucionando. No ano 2008, este mismo fogar pagaría sobre 408 euros. O mesmo consumo, no ano 2011, estaría nos 603. E como dixemos... Perdeu-se, non sabe chegar a casa. No ano 2013, como dixemos, estando a 739 euros. Ahora xa temos unha perspectiva. Sabemos que é un incremento dun 90% en 6 anos. Mismo consumo e as mesmas características. Como se paga isto? Ou por que se paga isto? Pues vamos explicar un pouco en función da historia. Non vamos ir a Idade Media, vamos ir a uns aniños máis atrás. Fai uns anos, ata o ano 2008-2009, tiñamos un sistema de tarifas decretadas polo Ministerio de Industria. Revisábanse cada 3 meses, o Goberno de Madrid dicía, hai que subir, hai que baixar. Hay que subir, hay que subir, hay que subir, hay que baixar, hay elección. Entonces, ahí tenés una escala de cómo fueron evolucionando, pues, dentro del año 83 hasta el año 2007. Entonces, el término real de energía, pues, iba variando, pues, cuando había elecciones, cuando había alguna cosilla, pues, interesaba tu precisión que tivese, cuando no, pues, empezaron a chutar. Y vemos que en los últimos años hay un fuerte incremento. Y a todo esto, una nota. No año 2000, es decir, por aquí, inventouse unha cousa que se chama o déficit de tarifa, que non explicou antes nadie, non? Que dice, os custos regulados non chegan para cubrir o producto. Dentro do ano 2009, dentro de xullo máis concretamente, inventouse un novo sistema. Europa dice, hai que liberalizar o sistema, non poden estar as tarifas tan reguladas, tedes que liberalizar distribución, producción e comercialización. Tenen que ser tres patas diferentes dun mesmo sistema. Vale, o goberno español fai caso, empeza por alta tensión, e no 1 de xullo de 2009 chega a todo o sector doméstico, porque nos afecta a todas as nosas viventes. Non? E, por certo, antes preguntaba ali un compañero a que nos referimos con tarifas de sector doméstico, non existe. Aquí as tarifas no Estado español van por tramos de potencia, é dicir, porque podes disponer de enerxía nun momento dado. Da igual que sexa a súa vivenda, con kiosco de prensa, con un pequeniño negocio, que un repetidor de teléfono se cambia de mundo. Vai por escalas de potencia. Un repetidor de teléfonos de unha compañía coñecida pode estar dentro de tarifa como recurso. Igual que pode estar calquera das nosas viventes, o vai por potencias. Como se decretan agora, a partir de 1 de xullo de 2009, as tarifas que nos afectan a todos? Pois a través de poxas, a través das poxas que surgen. Tamén se crea un recuncho aos menos favorecidos, pa xente que está en paro, xente con máis perfil, que é familia numerosa, que non tiene nada en contra da familia numerosa, pero non vai en función dos ingresos, vai en función do número de filhos. Tens máis de 3 filhos, tens dereito ao bono social, que é unha consideración da tarifa, a tarifa é máis grande. Como funcionaba este sistema? Bueno, pues, o regulador do mercado, o que marca os precios do mercado, é este señor aquí arriba, que se chama OMI, pues, OMI cada 3 meses quitamos as uvas, te decía, aos vindeiros, 3 meses seguintes, vai me falta unha bolsa de enerxía X. Bueno, pois son os señores que non teñen nada de ver enerxía, ou sí, se chaman os traders. Compran esa enerxía a futuro. E, bueno, pois eu creo que nos próximos 3 meses o precio do mercado vai se manter. Os compro a un precio de X. Isto fai son unha coxa que vai en bandas horarias, ou unha coxa que dura en torno a unhas 4 ou 5 horas, donde salen ofertas, sale demanda, salen ofertas, sale demanda, hasta que se vai casando, non? Logo, esas empresas que non deixan de ser especuladores económicos, venden ya as comercializadoras últimos recursos. É dicir, as únicas 5 empresas que poden vender electricidade regulada no Estado español, que son estas de aquí, que son as que todos querían. E entes, por exemplo, os fenómenos de Iberdrola, HC, que é de electricidade Portugal, e o mundo. Ben, entón, parecenos un sistema máis ou menos xusto, non? Eles compran electricidade a futuro, eles asumen un risco a futuro, non saben onde vai haber electricidade dentro de 3 meses, non saben se vai chover, se non vai chover, se vai haber vento, non vai haber vento,
vimos antes o nos enseñou Nandi, que cando hai vento, o prezo baixa. Cando hai moita agua nos encoros, o prezo baixa. Entón, eles asumen ese risco. E despois, revéndenos esa electricidade a través das compañías comercializadoras. Nesta gráfica tedes unha comparativa. Da liña azul, que son esas poxas trimestrais, e da liña vermella, que é o resultado do mercado no mismo espacio temporal. Este boquiño, que queda aquí entre as dous, é o beneficio. Un beneficio que podemos cuantificar. De feito, antes Aleixo xa nos esbozou como era ese beneficio. Se vos dades conta, en toda a vida das subastas de sur, o boquiño máis grande sempre se produce hacia baixo. Eso que quere dicir? Eso quere dicir que nos anos que perviveu este sistema, calculas que está en torno aos 6.000 millóns de euros de beneficio. Antes falábamos de déficit de tarifa, isto é casi o 30% do déficit de tarifa. Xa topamos un terzo. Está aquí. A especulación financiera que foi sometida o sistema eléctrico español durante a diferencia das subastas de sur. Por darvos un dato máis, a evolución durante os últimos anos, desglosada en dúas partes, pagando as dúas partes no recibo, unha parte é polo que consumides, outra parte é polo que tedes a vosso dispor, o termo de potencia. Como vedes, o termo de potencia mantivose estable durante moitos anos, ata o ano 2013. No ano 2013, levou un incremento sustancial. Estos son costos regulados na súa meirante parte. Isto que quere dicir? Que o aforro energético perde consistencia. A eficiencia energética perde consistencia. Aquí incrementaxes un 50% o recibo de medio, o recibo doméstico, o industrial, un recibo dun taller de vehículos medianamente grande, incrementouse un 138% debido a isto de aquí, ao incremento do termo da potencia. Entón, tira a tua vivenda, que ves o teu recibo que se incrementa o 50% da noite para mañá, agora dá igual con os bombillas de baixo consumo que non, porque o término de enerxía, é dicir, o que pagas por consumir, baixa. Iso vai en contra da eficiencia, vai en contra da sostibilidade económica e medioambiental. Porque se non aforramos enerxía, que producir máis. Moita da enerxía que producimos, o que nos dixo era a Xen, é máis a carbón, porque o Estado español non quer renovables. Non sabemos porqué. Somos os líderes en renovables en Estados Unidos. E o Iberdrola, aquel señor que se arrasou na Praza da Quintana a Feijó, o día da coronación, a coronación de Feijó. Ese señor é o líder en fotovoltaica en Estados Unidos. É a segunda empresa máis megavatios ten instalados en eólica en Estados Unidos. Pero en España non quero ir falar disso. En fin, cousas veces. Bueno, pois, isto tuvo un final, xa non falo antes, xa xa. O día rematou. Rematou na última poxa do ano 2013. Houve un incremento da poxa en torno ao 11%, entón, o Ministerio de Industria dixo, non, aquí isto é un contubernio geomasónico, non podemos permitir que nos suba a luz como funciona. Vamos a anular esa poxa. A anulación da poxa, non son de dereito, pero parece ser que visos de realidade tiña moi pouco. É dicir, que subía o 11%, podía ser algo tendencioso, podía ser algo buscado polas grandes eléctricas, pero a forma de anularla foi totalmente alegada. Pero bueno, ainda así, nadie protestou moito, salvo bueno, algúns medios que lle querían dar cancho ao tema, que decían que o goberno está en contra das eléctricas. Viva, viva este señor de aquí, este señor de aquí é un ministro, este señor Soria. Viva este ministro que está en contra das eléctricas. Bueno, é unha forma de verlo. A partir deste día temos unha cousa que se chama o precio voluntario ao pequeno consumidor, PVPC. Cada vez van incrementando unha palabriña máis para non nos coñan as presentacións. Como se paga ahora isto? Pois ahora págase hora a hora. Como se enseñou antes Nandi, o mercado vai casando enerxía e precios hora a hora. Pois esa repercusión de hora a hora chega aos usuarios. A enerxía diaria vai variando. Nas horas en que o consumo é baixo, a demanda é baixa, o precio está baixinho. Nas horas en que o consumo é punta, como é a lei de oferta e demanda, pois ese precio sube. E pagamos a electricidade máis caro. Ahora mismo, o mercado vende a enerxía directamente aos comercializadores deste último recurso, que siguen sendo os mismos, siguen sendo as mesmas cinco empresas, bueno, quero non prometer unha aquí que opera en 100.000 litros. Pero foi a única novedade, o resto siguen sendo as 5 de sempre. Estas empresas venden a enerxía a nos pagando no mercado e un marxo comercial fixo. É dicir, agora o beneficio
5 grandes que está regulado por o Real Decreto, por cierto, de números. É sempre o mesmo. Bueno, hai tres formas de pagar a enerxía. Se temos contador inteligente efectivamente integrado, isto quer dizer que non só o tens que dispoñer o contador inteligente na porta do fogar, senón que ese contador é es que está comunicando con un centro de datos, que analiza moi poquinhos os datos, realmente vas pagar a electricidade hora a hora, é dicir, vas ter 24 precios diferentes todos os días, e non os vas poder coñecer ata a 7 da tarde o día anterior. Dicir, eu hoxe, tendo este contador na miña casa, non sei como pagar mañá, porque non se pecho aumentado, porque non, sei, non están os datos publicados. O termo fixo, é dicir, esa parte que se incrementaba un 50%, sigue invariado, pero a electricidade vai variando según varía o mercado. Lógicamente, o máis eficiente nestes casos sería consumir nas horas en a electricidade máis barata. Isto obrigaríanos, pois, a que as cousas saíran na prensa, como levantar das 5 da madrugada, a poñer a la hora, ou meter o polo no forno hasta por a tarde. Bueno, iso é eficiente. Así, canto máis plana sea esta curva, mellor para o sistema eléctrico, mellor para nós como consumidores. En caso que non teñamos conta de inteligente, ou que este non esteja efectivamente integrado, teñamos un reloxo de toda a vida, non podemos discriminar a hora, é dicir, nadie sabe como consumimos o noso hora. Como fai o mercado para saber? Pois por cálculos matemáticos. Por estas cousiñas aquí, que non ten moito sentido que as poña esta maneira, pero que realmente é así como funciona. É dicir, como non saben como discriminarnos, dicen, consumidor tipo 2.0, que sodes a maioría dos estados aquí, non os fogar, seguramente. Pois a toda a enerxía que mide este señor a final de mes, vamos a aplicar un coeficiente para distribuirlo en 30 días, para distribuirlo en 24 horas cada un desses 30 días. E aí só aplicamos o precio, a hora do mercado. Chupado, non? Entendístelo todos. Un galimatías. Un despropósito. Hai outro sistema. Eu non quero que me rompa a cabeza con isto. Eu quero saber o que vou pagar. Entón dice o goberno, vale? Señoras comercializadoras de referencia, teñen ustedes a obriga de publicar un prezo fixo para aqueles consumidores que non queren tener certidumbre do que van pagar nos próximos meses. Publican ustedes o prezo fixo, se queren acoller ese sistema, van pagar ese prezo durante todo un ano. Moi ben. Ese prezo ten que estar publicado na Comisión Nacional dos Mercados e Competencia. Se collemos aquel fogar que pagamos 738 euros e metemos os seus datos neste comparador oficial da Comisión Nacional de Mercados e Competencias, vai nos dar cando vai pagar no mercado libre, dicir, no mercado que compra electricidade porque compra tornillos, e máis tarde aparecernos esas comercializadoras de referencia, pois aquí tedes, este é o primer pantallazo. O máis barato para este señor que pagaba 738 euros sería contratarnos desde aquí, que pagaría 736. Por aquí abaixo non vexo ninguna referencia. Vamos a ir pasando, aquí tampouco aparece, seguimos pasando, tampouco, sí, aquí hai un. Avanzamos bastante. Canto pagaría os 732 euros? 817. Comparado con o precio libre do mercado, o señor aforraría salindo ao mercado en vez de quedarse no mercado público. Podemos ver a clara intención deste sistema. O sistema é que nos vayamos ao mercado. En fin, non queremos regular tarifas. Vamos a acabar que a tarifa regulada. De feito, a última nota de prensa de Iberdrola, no decembro do ano pasado, decía que o mercado estaba preparado para a liberalización total. Liberalización total é quedarte sin tarifas protegidas. Ahora mesmo, a calquer fogar con os mozos, compensaría ya máis estar en mercado libre, se ten un contrato cunha compañía que está no mercado regulado. Se é preciso fixo, non vos digo nada. Casi 140 euros que aforraría de seguro. Había nos dito o señor Soria que estivese máis barato. Supondrá un ahorro del 3%. Pero, bueno, se facemos a comparación, entre o ano 2013 e o ano 2014, habíamos visto ao principio que no 2013 este señor pagaba 739 euros. Pero no 2014 incrementa aos 789, son 1% máis, non o 3% de aforro, o sea que é unha mentira máis. Isto é como pagar o seu recibo, ni máis ou menos. E, bueno, damos as grazas. Máis que a vos, teño que darte as grazas a esas dos niños de aquí, porque sin eles sería imposible, pois, como eles traballaron na consultoría energética, sería un mercado libre e transparente, e non faría falta que poñese o noso hospital. Nada máis, non tanto.